cousas que estamos facendo noutras cidades con normalidade, espero que aquí sexamos capaces de facelas. As que dependen de nós exclusivamente, ímolas facer todas. As que dependen doutras administracións, especialmente algún en concreto, necesitaremos colaboración e estar por a labor. Pero eu espero que isto final poida ser posible. Este edificio emblemático, senlleiro, como se di, un símbolo da cidade de Vigo, dos servicios que se daba. Aquí empezou, efectivamente, a gota de leite, ese nome, decía Tania, a directora da escola infantil, que é tan evocativo, tan gráfico, do que aquí se facía inicialmente, non podía perder a súa conexión con todo o que o entorno familiar e con todo o que son os nenos e as nenas. Aquí está a escola infantil pública máis grande de Vigo, como me recordaba a súa directora. Por lo tanto, si podemos, o que temos que facer é